O xacemento O Cabrón, en Arbo, acolle todos os sábados do mes de verán visitas guiadas. Os participantes coñecen da man dos arqueólogos as escavacións nas que foron atopados os utensilios de traballo do poboador máis antigo de Galicia. O home paleolítico viviu en Arbo, así o testemuñan os restos atopados no xacemento de O Cabrón, que serán datados por expertos de Atapuerca. Un equipo do Centro Nacional de Investigación sobre a Evolución Humana de Burgos vai a vir a obter unha serie de mostras para realizar a datación absoluta do xacemento. Entón, nese intre, que será ao longo do ano que ven, poderemos decir con exactitude de cando data este xacemento tan importante para o contexto de investigación do Paleolítico galego. Sexan ou non os máis antigos de Europa, xa se lle deu popularmente nome o poboador paleolítico de Arbo. Estamos na zona de Mourentán, aquí en Arbo, entón, pois, bueno, por darlle así o nome un pouco gracioso, pois se chama o Mourenman, pero, bueno, realmente, seguramente, o que tería a forma humana que fixo estas ferramentas sería este Homo heidelbergensis, con moita probabilidade. Os arqueólogos informan pola mañá e pola tarde sobre os restos encontrados nos 2 anos que levan traballando. Me parece algo fabuloso que aparezca así unha cosa aquí Por lo menos temos algo que tamén tiñan os burgaleses, que era o de Atapuerca, non? Xa temos tamén aquí, Atapuerca de Galicia. Para coñecer máis, só hai que achegarse os sábados a Arbo.